Xa comezou a primavera e con elo a temporada na que máis compromisos hai, as comunións, as bodas, compromisos públicos, así que imos recibir un curso de protocolo como o que imparten no Colexio Maior A Estila de Santiago. Por protocolo enténdense un conxunto de regras de cortesía que se establecen para determinadas cerimonias. Esta tan só unha das moitas definicións deste termo, unha palabra que habitualmente está presente en moitos ámbitos da vida. Hoxe en día, antes pasou de ser un reduto case exclusivo da administración de actos oficiais e hoxe se fala de protocolo empresarial, se fala de protocolo deportivo, se fala de protocolo empresarial, de protocolo para discapacitados, se habla en xeral de protocolo en calquer ámbito da vida. O protocolo é, ante todo, ordenación, unha orde que cada vez se aplica máis nos actos cotiás. O protocolo é un tanto por cento moi elevado de sentido, un tanto por cento moi elevado de boa intención, de establecer boas relaciones entre personas, entre organismos, entre entidades, e despois a aplicación técnica de leyes, ordenanzas, reglamentos e demais disposiciones vixentes. Hoxe en día o protocolo esténdese como unha necesidade a todos os sectores. A rixidez deste termo deu paso nos últimos anos a unha noción moderna, baseada na comunicación, na técnica, na estrategia, na sinxeleza e tamén na sobriedade. Por iso, cada vez hai máis persoas que demandan formación específica para saber actuar cando a situación o require. Conscientes diso, no Colexio Maior A Estila, en Santiago, idearon a organización dun curso no que se está a analizar o rico mundo do protocolo. A verdade é que é un curso que son 30 horas no que intentamos concentrar o maior dos temas posibles. E teremos un protocolo institucional, ver como se pode manexar unha persona no ámbito da administración pública, tocaremos tamén a faceta do protocolo empresarial, tremendamente importante, como se debe manexar un traballador na súa empresa, como se pode organizar unha reunión, como se debe organizar unha xunta de profesionais, como se debe mover en ámbitos profesionais. En definitiva, teremos tamén un ámbito de protocolo social, isto tamén é unha cuestión que a veces se olvida un pouco, saber como a persona se debe mover ou pode moverse na vida social. Organizar unha xuntanza, un acontecemento cultural ou deportivo son demandas serias que precisan desta disciplina para levar a cabo unha boa planificación, unha preparación, un desenvolvemento e a súa correspondente execución. O protocolo non é só educación social ou urbanidade, senón que está presente xa en todos os ámbitos do día a día. O que van a poder ver é un amplio abano de posibilidades relacionadas co mundo do protocolo, que é moi amplio. Non se escapa que hai cursos internacionais, másters de 500, 600 horas. Este vai ser un curso de 30 horas. Neste curso de 30 horas o que podemos intentar é dar algunhas recetas, non sei se máxicas, pero polo pronto útiles para que se podan manexar coa maior corrección e a maior utilidade posible. Todo debe estar unido, todo debe estar acorde e todo debe estar uniforme. O acto non estará ben se as bandeiras están mal, se os himnos interpretase en un orden non correcto, se as persoas non están ben sentadas, se a precedencia non se garda ben. Pero tamén hai que decir que a veces a aplicación meramente técnica de leyes que regulan estes temas non fai un acto bo se o concierto é malo. Se o auditorio é malo, a acústica mala, a sinfónica lle falla a xente, pois o concerto será malo por máis que estén aplicadas ben a normativa vigente. Nos tempos en que vivimos, o protocolo converteuse en algo esencial que trata de aplicar unhas normas, uns costumes e unhas técnicas. Por iso non é unha disciplina que se poida aprender tan só co sentido común, senón que require unha aplicación acorde co complexo traballo que demandan as empresas e as institucións.